O meu top 5 de bandas sonoras de Inazuma Eleven. É que vendo que estamos no día de saída de Inazuma Eleven Victory Road, pa xente que non temos acceso anticipado, decidín revisar toda a música do xogo para montar este top 7. E así descubrín o que temos en sétima posición, que a verdade non me acordaba del. A canción do equipo feminino Girls Theme de Inazuma Eleven 2 e Inazuma Eleven Strikers. No número 6 temos un dos temas máis icónicos desta franquía, é que quen non se lembra da entrada da Royal Academy co tema Mortal Battle with Royal Academy. E pasamos desde a saga original á saga de Go, para o meu xogo favorito, Chrono Stones, onde resoa este tema que nos lembra cando se liberaban todos os espíritus guerreiros do Chrono Storm, Battle Fighting Spirit. Quedamos en Go, concretamente en Inazuma Eleven Go Lose, para falar deste tema que soa cando enfrontas o Luz Eterna. Non o lembraba tan épico. Unlimited Shining. No número 3 temos un empate técnico e decidín facelo así porque son os dous temas que representan o Instituto Zeus. O seu tema de partido, The Crusade of God, e o tema da previa do mesmo, Holy Ground. E chegamos a prata, que lla don o posiblemente tema máis épico da franquía. Ese que vos lembrará as entradas máis míticas de Axel. Estou falando de Burning Face. E xa chegamos ao que para min é o mellor tema da franquía. Ese que inspira a revolución da primeira temporada de Inazuma Eleven Go, como Raimon se levantou contra o sector quinto. Estou a falar de Double Wing. Como me emociono só de escutar esas trompetas.